Galicia precisa dun modelo de industrialización que seña absolutamente sostible, A auga é nosa e non a celulosa. que respecte os nosos valores ambientais, pero tamén Vino por unha terra viva. que respete unha economía que ten que preservar a riqueza da nosa terra. ¡Que non, palitos! ¡Queremos máis carballos! Este proxecto non solamente é agresivo en termos ambientais, senón que ademais destrúe todos os ecosistemas mariños, toda a produción, a riqueza que ten a Ría da Arousa e, polo tanto, ten que ser radicalmente rexeitado. ¡Aquí non! É absolutamente incoherente que a Xunta de Galicia estea a defender, insisto, proxectos que non teñen que ver co noso país, coa vida e que, como vedes aquí, son absolutamente rexeitados polo conxunto do noso país. Polo tanto, Altri non. ¡Aquí non!